Neste vídeo imos a explicar como se nomean e se formulan os oxoaniones. Estos oxoaniones son compostos en donde un oxoácido perdeu os hidróxenos que presentaba a súa estructura. Imos a ver dous exemplos. O ácido perclórico, que presenta un hidróxeno na súa estructura, pode perder este hidróxeno dando lugar ao oxoanión correspondente, que despois veremos como se chama. Pola contra, o ácido sulfúrico, que presenta dous hidróxenos, pode inicialmente perder un hidróxeno, dando lugar a esta estructura con unha única carga negativa, posto que é a carga que excede a esta pérdida de hidróxenos, e a continuación perder un novo hidróxeno máis, dando lugar a unha estructura cargada con dúas cargas negativas. Podemos ver que cada vez que se perde un hidróxeno, o que aparece unha carga negativa. Neste caso, podemos ver como inicialmente se perde un hidróxeno, dando lugar a unha estructura con unha única carga negativa, e a continuación pérdese un segundo hidróxeno, quedando unha estructura cargada con dúas cargas negativas. En definitiva, en función dos hidróxenos que se perdan, así será a carga ou estado de oxidación que presente o oxoanión correspondente. Si se perde un hidróxeno, terá carga -1, si se perden dous hidróxenos, terá carga -2, e no caso que se perdan 3 hidróxenos, poderíamos chegar a ter unha carga de -3. A nomenclatura tradicional é bastante sinxela. O único que temos é que recordar como se chamaban os ácidos e sustituir o sufixo ico por ato e oso por ito. E en lugar de empregar a palabra ácido, empregaremos a palabra ión. Para HClO4, que no que o cloro está actuando coa valencia 7, sabemos que se trata do ácido perclórico. Cando perde o hidróxeno, transfórmase no ión mantén o prefixo clorato, onde ico transformouse en ato. Para o xofre, actuando con estado de oxidación 6, temos o ácido sulfúrico. Cando únicamente perde un hidróxeno, na estrutura ainda queda un hidróxeno e temos que indicalo. Indicaremos a palabra ión, palabra hidróxeno, sulf, e como a terminación era ico, transformarémola en ato. Polo tanto, será ión hidróxeno sulfato. Se agora perde un novo hidróxeno, neste caso, teremos unha estructura que non presenta hidróxenos. Polo tanto, será un ión sulfato. Recordade, a terminación ico transformábase en ato. Imos ver agora como, se teño a fórmula química, como podo facer para saber cal é o seu nome. Como ocurría cos ácidos, teño que saber cal é o estado de oxidación do átomo central e recordar que o que era ico transformábase en ato e o que era oso transformábanse en ito. Polo tanto, aquí podemos facelo de dúas formas. Ou directamente sobre o ión tratar de coñecer cal é o estado de oxidación do átomo central, neste caso o iodo, o boro ou o cromo, ou construir o ácido correspondente tendo claro que as cargas negativas sustitúense por hidróxenos. Como acabamos de ver, unha das formas é construir o ácido. Como IO2 tiña unha carga negativa, se forma HiO2. No caso do boro, tiña tamén unha carga negativa e se forma HbO2. E no caso do cromo, como tiña dúas cargas negativas, se forma H2cromo2O7. Agora, faremos o que facíamos cos ácidos. O que temos que coñecer é o estado de oxidación do elemento central e a continuación, unha vez que saibamos cal é o nome do ácido correspondente, sustituiríamos a palabra ico pola palabra ato ou a palabra oso pola palabra ito. Temos ácido iodoso, posto que o iodo está actuando coa súa valencia 3. Temos o ácido metabórico, recordade meta, porque cando a fósforo, arsénico, antimonio, bismuto e boro únicamente se lle adicionaba unha molécula de auga, ver únicamente un hidróxeno, tiñamos que indicar a palabra meta. E bórico, porque o boroso ten unha valencia, un estado de oxidación de -3. E por último, temos o ácido dicrómico, posto que temos un polímero, lo indica os dous cromos que existen aquí, e ten unha única valencia e polo tanto se lle pon a terminación ico. Unha vez que xa sei os nomes dos ácidos, queda o máis sinxelo, que é sustituir a palabra ácido pola palabra ión
e a terminación oso pola terminación ito. Así, o ión iodoso pasa a ser ión iodito. Pola contra, no segundo caso, dado que tiñamos un ácido metabórico, transfórmase en ión metaborato. E o último caso, en donde tiñamos o ácido dicrómico, pasa a ser ión dicromato. A terminación ico transformouse en ato. Poderíamos tamén calcular directamente sobre o ión o estado de oxidación do átomo central e xa incorporar terminación ito ou ato en función do estado de oxidación que este empregando o átomo central. O oxígeno actúa ca súa estado de oxidación -2 sempre, 2 por -2 menos 4, pero a única carga que presenta esta estrutura é -1. Polo tanto, o iodo tería que ter unha carga de +3, porque así +3 menos 4 me dá un estado de oxidación del ión de -1. No caso de abaixo, teño o oxígeno con estado de oxidación -2, 2 por -2 menos 4. Para que o anión teña unha carga negativa, o boro ten que ter un estado de oxidación de +3. No caso de dicromato pasa algo parecido. O oxígeno valencia -2. Hai 7 oxígenos, 7 por 2, 14. Como toda estructura ten que ter un estado de oxidación de -2 ou unha carga de -2, o que está a pasar é que teño que ter un cromo con estado de oxidación +6, de tal forma que 2 por 6 darían 12, máis 12 cargas negativas, 7 por 2 menos 14 cargas negativas, e entón esta estructura quedaría con unha carga de 2 menos. Unha vez que xa sei cales son os estados de oxidación dos átomos centrais, simplemente teño que recordar cales eran as reglas. Tiña que poñer a palabra ión, a continuación poñer o nome do elemento clor, e como o iodo en este caso está actuando con unha valencia pequena, +3, que sería o que se correspondería a oso, pero oso se transforma en ito, tendrei o ión clorito. No caso do boro, o boroso tiña un estado de oxidación que era +3, polo tanto, sei que a terminación sería ico, que se transformou en ato. Como só ten unha carga negativa, eu sei que foi un ácido que se formou por combinación de unha única molécula de auga. Polo tanto, teño que acordarme de poñer a palabra meta. Sería, polo tanto, o ión metaborato. E no último caso, como vexo que hai un 2, eu xa sei que é un dímero. Polo tanto, xa sei que teño que poñer ión di. Que estado de oxidación ten o cromo? Só ten un. Polo tanto, cando só tiña un, era a terminación ico. Pero como ico se transforma en ato, temos o ión dicromato. Isto que acabamos de ver é outra forma de nomear os ións sin ter que construir previamente o ácido. Podedes escoller a forma que desesedes. Imos ver agora dous exemplos onde os ións aínda presentan hidróxenos. Que imos a facer? O mesmo que fixemos antes, sustituir as cargas negativas por hidróxenos. Polo tanto, así teremos o ácido correspondente. Como só existían dúas cargas negativas, só é preciso incorporar un hidróxeno máis. No caso do HSO3- había un hidróxeno, agora aparecen dous, e no caso de H2PO4- había dous hidróxenos e agora aparecen 3. Agora o que temos que facer é calcular o estado de oxidación do átomo central para poder coñecer cal é o ácido correspondente. O xofre está actuando co seu estado de oxidación +4, polo tanto tratarase do ácido sulfuroso. Pola contra, o fósforo está actuando co seu estado de oxidación +5, polo tanto será o ácido fosfórico. Tamén poderíamos chamarlle ácido ortofosfórico porque, recordade, como a molécula presenta 3 hidróxenos, sabemos que se formou a partir do óxido por combinación con 3 moléculas de auga. De aí que fora ácido ortofosfórico ou fosfórico. Xa sabemos os nomes dos ácidos e, polo tanto, xa poderemos coñecer os nomes dos ións correspondentes, sustituindo a palabra oso por icto e a palabra ico por ato. Neste caso, como nas moléculas tamén presentan hidróxenos, temos que acordarnos de poñer o número de hidróxenos que presenta o ión. No primeiro caso, trátase do ión hidróxeno sulfito. Hidróxeno porque presentaba un hidróxeno
e sulfito porque o ácido sulfuroso, terminación oso, transformouse en ito. No caso de abaixo, teremos o ión dihidróxeno fosfato, onde temos 2 hidróxenos, hai que indicalo, e dado que era o ácido fosfórico, terminación ico porque o fósforo está actuando ca súa estado de oxidación máis 5, teremos o ión dihidróxeno fosfato ca terminación ato. Xa sabemos, dentro da estrutura química, como nomear os compostos. Pois agora temos que saber facer o contrario. Co nome, tratar de saber a súa fórmula química. Neste caso vamos a empregar o método 2 que utilizábamos para os oxoácidos, que quizáis é o máis sinxelo, e será o que explique neste vídeo. Sen embargo, vos tamén poderíades facer o mesmo que facíamos antes. Unha vez que sabedes cal é o ácido do que procede, construiríades o ácido e eliminaríades os hidróxenos, posto que os oxoanións sempre son os oxoácidos sen os hidróxenos correspondentes. Imos recordar como se procedía no método 2 de formación de ácidos. Escribíamos o símbolo do elemento característico, co estado de oxidación que indicaba seu nome. Fixádevos, e hipobromito nos está indicando que está utilizando o estado de oxidación máis pequeno, máis 1. Pois escribiríamos o bromo co estado de oxidación máis 1. No caso do borato, nos está indicando terminación ato que procede do ico. O boro só tiña unha valencia, polo tanto, será o boro con o seu estado de oxidación máis 3. No ión metafosfato, o ato está nos indicando que o fósforo estaba actuando ca súa valencia maior, é dicir, a de 5. No ión disulfito, a terminación ito procedía de esa configuración oso que nos está dicindo que o sofre está actuando ca súa valencia ou seu estado de oxidación intermedio máis 4, porque recordade, hipooso era 2, oso era 4 e ico era 6. Xa identificamos os estados de oxidación dos átomos centrais. Que vamos a facer agora? Escribir o símbolo co seu estado de oxidación e a continuación engadiremos os oxíxenos, sería o punto 2, ata que quede unha especie cargada negativamente. É dicir, vamos a ir sumando oxíxenos ata superar o estado de oxidación do átomo central. Comezamos co bromo, estado de oxidación 1, vamos a incorporar oxíxenos para superar este estado de oxidación 1. Con un oxíxeno nos chega, polo tanto, xa temos formado o ión hipobromito. Temos que establecer agora a carga do anión. Neste caso será menos 1, menos 2 que aportaba o oxíxeno e máis 1 que aportaba o bromo, nos queda cargado toda esta estructura con menos 1. Si recordades, cando queríamos facer o ácido, facíamos o apartado 3, completábamos a fórmula engadindo hidróxenos. Neste caso, como queremos formar o anión, queda cargado negativamente e non sumamos os hidróxenos. Para o hidróxeno borato imos a facer o mesmo, pero en este caso temos que darnos conta que aparece un dihidróxeno borato. Indica que hai 2 hidróxenos na estructura. Entón veremos como facelo. Escribimos primeiro o boro co seu estado de oxidación. A continuación engadiríamos oxíxenos. Chegaríamos con 2 oxíxenos, pero temos que ter cuidado. Realmente temos que colocar 3, porque se nos acordamos, o boro, xunto co arsénico, antimonio e bismuto, cando non indicábamos nada no seu nome, sería da combinación do óxido con 3 moléculas de auga. En este caso, cando utilizábamos o método 2, tiñamos que incorporar un oxíxeno máis dos que precisaba. O que é o mesmo, recordade, a estrutura presentaba 3 hidróxenos. De aí que sexa necesario incorporar un oxíxeno máis. Teño que fixarme agora que a estructura indica dihidróxeno. Que quere decir isto? Que teño 2 hidróxenos. Vou a sumarllos. Xa sei como a estructura ten 2 hidróxenos, un boro e 3 oxíxenos. Agora preciso saber que carga ten o ión, porque recordade, é un ión, está cargado negativamente. Escribimos os estados de oxidación dos elementos e íbamos a tratar de saber cal é a carga formal desta estructura. Teño 6 cargas negativas, 3 por menos 2, menos 6, e 4 cargas positivas. Que me indica isto? Que está descompensado en 2 cargas negativas. Polo tanto, o ión dihidróxeno borato ten unha carga de 2 menos. Para o ión metafosfato facemos o mesmo. Terminación ato nos está indicando que o fósforo está con estado de oxidación máis 5. Escribimos o elemento central ca súa valencia e incorporamos oxíxenos. Dado que me indica a palabra meta, sei que me chega exactamente con el número de oxígenos que superen
o estado de oxidación do fósforo. Recordade, no caso anterior tiña que incorporar un máis porque se trataba de un ortoborato. Neste caso, como claramente me está indicando a palabra meta, sei que para a formación do ácido ou do oxoanión me chega únicamente con incorporar os oxígenos suficientes que superen o estado de oxidación do fósforo, que era de 5. Como se trata de un anión, non teño que engadir hidróxenos. Que teño que facer agora? Calcular cal é a carga deste anión, tendo claro que hai 6 cargas negativas do oxígeno e o fósforo está aportando 5. Polo tanto, hai unha única carga negativa que descompensa esta neutralidade. Polo tanto, o ión metafosfato será PO3 con unha carga negativa. Imos ver agora que ocorre con ión disulfito. A terminación ito nos está indicando, como vemos aí, que o sofre está actuando co seu estado de oxidación máis 4. Pero o prefixo di nos está indicando que teño 2 sofres. Polo tanto, escribo sofre co seu estado de oxidación, pero teño que incorporar 2 sofres, posto que se trata dun dímero. Escribo ese 2 máis 4 e agora teño que incorporar o número de oxígenos suficientes para superar a carga. Cal é a carga? 2 por 4, 8. Terei que engadir, por tanto, 5 oxígenos. Con 4 igualaría e con 5 xa supero esa carga máis 8. Xa sei as cargas negativas que ten esta estructura, 5 por 2 menos 10, e sei as cargas positivas que ten 2 por 4 máis 8. Si quisera formar o ácido, tería que poñer 2 hidróxenos que compensaran esta diferencia de carga. Como se trata de un oxoanión, deixo a estructura tal e como está, pero cargada. Con que carga? Con 2 menos, que é a diferencia que hai entre o 8 e o 10.